queremos visitar unha tenda que temos aquí na Estrada, Andújar Icía, na que podemos atopar todo tipo de roupa e calzado laboral, e tamén fan bordados, unha tenda inmensa que temos aquí na Estrada e que, bueno, queremos coñecer da man do seu propietario, Andújar. Hola, bos días, Andújar. Hola. Que te pillamos aí traballando, claro, tes unha tenda tan grande que, claro, hai moito que facer, non? Sempre hai algo que facer, está como unha casa. É certo, sempre hai algo que facer. Veña, pois queremos coñecer da túa man, ninguén mellor que ti para explicarnos todo canto podemos atopar aquí en Andújar Icía, porque temos de todo, a verdade, bueno, a ver, contánoslo ti mellor. Temos de todo e sempre faltan cousas. Bueno, pero hai posibilidades de conseguirlas. Efectivamente, intentamos, precisamente, nós, máis que dedicarnos aos moi grandes ou tal, digámonos ese pequeno e mediano, para que poidan conseguir eses colores que pretenden para as súas empresas, ese pantalón ou ese chaqueta que compraran fai e que xa non o han conseguido. Buscamos un pouquiño eso, que o pequeno e mediano poidan dispoñer dos seus uniformes e que non teñan que renunciar a ir cómodos e elegantes simplemente porque outras tendas só se van a centrar en grandes cantidades. Claro, iso é importantísimo, as grandes empresas que ten, de repente, non, ti si, bueno, son menos unidades, incluso estes días por aquí estou vendo que xente individualmente está chegándose a buscar as súas prendas e o seu calzado para os seus traballos. Traballa, pois que ten a súa casa, os seus polos, ven buscar un pantalón, ou fundas, ou sudaderas, vamos. Ou mesmo para desbrozar, tamén ves buscar algún pantalón máis axeitado, ou mellor, ese tipo de cousas. Ou seja que son posibilidades a gran escala, que moita xente pode pensar, no, únicamente en Andújar Icía é para empresarios, no, tamén para autónomos, como vemos, para particulares, para asociacións, todo aquel que queira pasarse por aquí, non? Claro. Temos o apartado de roupa, calzado e tamén algo moi importante que despois coñeceremos da man de Raquel, é o bordado, non? Sí, nós personalizamos aquí personalmente os bordados calquer prenda, calquer cantidad. Eso tamén é un detalle a ter en conta, moi importante. Vale, para coñecer así un pouquiño en xeral, outro día volveremos con máis calma, máis polo miúdo, pero que tipo de prendas temos aquí en Andújar Icía? A ver, que podemos atopar? A ver, un pouquiño, podríamos decir de todo, pero, bueno, pues basado sobre todo nunha gama media. Dase conseguido unha baixa, dase conseguido gama alta, pero nos basamos sobre todo nunha gama media de calidad-precio razonable. Que sexa asequible tamén para todo o mundo. Efectivamente. Vale, desde profesionais sanitarios, de hostelería, por suposto.